Imos que información deportiva. Xuventud Aguiño, Pillestro, Conxo e Cidade de Ribeira venceron na Copa Sálvora. Esta fin de semana disputarase a categoría infantil na Fieiteira. O fútbol base tomou protagonismo en Ribeira esta fin de semana. A Fieiteira abriu as súas portas para coller a 19ª edición da Copa Sálvora e estes 30 e 31 de maio xogaron 55 equipos que competiron por facerse co trofeo nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín e alevín. O Xuventud Aguiño alzouse coa vitoria na modalidade de biberón ao superar na final o Cacheiras. O Atlético Oleiros finalizou terceiro, mentres que o Cidade de Ribeira foi cuarto e o Carreira quinto. A competición continuou coa disputa do apartado alevín conquistado polo Pillestro ao superar o Choco. O Compostela quedou terceiro e o Cidade de Ribeira cuarto. Nesta categoría, Simón Álvarez do Choco recibiu o trofeo Alberto Villaverde como mellor porteiro e Tiago Rodríguez do Compos foi designado como mellor xogador da xornada do sábado. A categoría prebenxamín colleu a testemunha e o Conxo levouse o triunfo e o título de campión tras superar o Xuventud Aguiño, subcampión. O equipo local, o Cidade de Ribeira, corouse como mellor benxamín seguido do Cacheiras, que conseguiu o subcampeonato. Estamos pois en plena época de torneos deportivos e así o demostrou pois cunha moitísima afluencia esta Copa Sálvora na primeira fin de semana de celebración que continuará a vindeira fin de semana pois co que é o torneo dos infantís. Este fin de semana ademais tivemos a sorte de poder entregarlle o premio ao Cidade de Ribeira Benxamín que quedou campeón pois dese torneo da Copa Sálvora. Durante a xornada do domingo, Diego Pita do Compostela recibiu o trofeo Alberto Villaverde o mellor arqueiro, mentres que no benxamín foi recoñecido Martín Ribadas do Cacheiras e Roberto Álvarez do Cidade de Ribeira foi o mellor xogador. A Copa Sálvora continúa esta fin de semana na Fieiteira coa disputa da categoría infantil.